Eu xa vos vou contar unha cousa. Podeu contar xa, non? Aí vamos. Rumbo a Caera. Cando eran pequenos non traballaba. Estaba na casa. Pero despois cando empezaron a ser xa máis grandiños, que xa, bueno, xa non te necesitan igual, empecé a traballar. A primeira casa que traballei foi na playa, no verano. E despois, ao empezar a traballar aí, unha veciña miña que iba aquí na curva mesmo, que xa conocíades que éramos cativas dos 11 anos, Lenu, chámamela. Lenu, se me vienes a cuidar los niños 2 horas, era de 8 a 10. E facer as camas, bueno, que me dera tempo. E despois, estando traballando aí, como traballaba solo pola mañá, empecé a traballar no verano, que xa non sabía pa onde ir, iba aquí, iba ao restaurante do Brisas, aí abaixo. E limpiábamos tamén a discoteca do Brisas, que se levaba outro señor. E xa che dixo, iso foi o que fixen hasta que miña irmá era mariscadora xa hai tempo e dixo, vai haber un curso de mariscadora, por que non te animas? E bueno, e como que de primeiro suplente xa entrei, fixen o curso. Ese ano traballei 3 meses de taxista no verano, que me encantaba, xa me quedaba de taxista tamén, eu de que miño me acoplo. Fai aínda en outubro 10 anos que empecé. Empecé xa con 52 anos. Pero bueno, daquela era el boom, Este... Pode valer? Este xa non vale. Xa sei que non vale. Cando empecé eu, collíamos 4 kilos ou 5 de coquina, por iso todo o mundo quería ser a xente nova mariscando, que empezou por iso. Daquela ganabas máis que calquera obrero por aí. Pero agora vamos así para baixo. Este ano, desde o 12 de abril, fomos 5 días ao marisco. E o Manolo ten unha pensión, adátaste. E gracias ao do lixo, que vamos ao lixo tamén, estamos co de mar limpo. E vamos ao mellor 5 días ao mes, e iso que nos foi salvando para pagar o seguro, e 30 euros que temos que pagar á cofradía cada mes por levar o papeleo e todas estas cousas. Pero bueno, non nos contagiamos naide. Temos salud, que queres? Xa verán, temos millores, non? Digo eu. E agora espero poderme retirar siquiera aos 65. A ver, eu con 63 vou non mirar, porque eu vou cobrar moi pouco. Nada, fora do normal. A vida hai que luchala, que é así. É a salsa de la vida. Eu dixo... Vamos ter moi bon día cando estou o sol na Coruña, así pola mañá que vemos o sol na Coruña. Antes de marcharme a Palma, nunca na miña vida pensei que me tería que marchar daqui, porque en aquel entonces os traballos daqui hasta ano era un traballo estable, era para toda a vida. Non, vale, pero me tuven que marchar. Cando cheguei a Palma, pois dix, bueno, pois aquí tamén o meu marido se vai a jubilar aquí, entón eu aquí estarei pois o resto da miña vida. Nunca pensei tampouco en retornar tan rápido como volvín para aquí. E agora que estou aquí, pois non o sei, mira, quen sabe? Quen sabe o que facerei da miña vida dentro de 15 anos? Se sigo en Cabañas, pois seguro que tan feliz como ahora. Por que non? Cando ves de volta, te sintes unha extraña na túa terra que a túa xente. Porque as túas amistades siguen sendo as túas amistades, pero... A ver, os fillos se van casando, xa tes ao mellor os consogros ou tes outros cuñados que non tiñas cando eu estaba aquí, ou te casache depois de que eu me fun, xa tes outra familia, uns fillos, pero cando cheguei aquí, Juana ve un día, estou aquí toda a tarde, e tes que ir a Portugal con nós, e ven con nós. Non. Bueno, foi esa pobre muller, volveu. Eu non sei as veces que volveu, convencín ao meu marido que fora comigo. E, bueno, xo digo sempre, bendito sea o día que Juana me quentou tanto a cabeza para que fora con eles. Porque cando vin de volta xa dixen, eu teño que estar nesta sociedade. Non me poido ir daqui porque a xente está encantadora. De verdad que sí. Iba a bolillos, iba a bordado,
Pero si, eu andaba en todo. Iba á gimnasia. Agora vou a yoga, pero antes iba á gimnasia. Que agora estámoslo facendo ao aire libre. Este mes deixáronos. Se non facémolo online, de momento. A ver cando se pode volver á rutina de sempre, que era moi bonito. E falas cos compañeros. Bueno, online tamén falamos, Que a profe pon as camaritas pequeniñas e falamos todos. As novas tecnologías están moi ben, pero bueno, aquí moitas veces vai mal, Algún día non me puiden conectar a yoga, que xa ten delito, iso sí que me pon de mala leche. Sabes, que ao mellor conectabaste, ao mellor levantabaste da esa 10 veces, e ao final xa diño, mira, vou cenar, que estou jano máis que piño-me aquí de mala leche. Pero bueno, tamén me sinto eu moi controlada. Eu non manejo nada, só o WhatsApp. E falábamos, conectábamos as 4 familias, un día a semana, todos os pais netiños. E despois, cando era o cumpleanos, por exemplo, Manol, do cumpleanos de Manol, o cumpleanos, mandabanche un vídeo cantando todos o cativos a Maseres, bueno, así, cousas moi bonitas que che gustan, claro. Facíamos festa a través do teléfono, que diste. Para esas cousas, sí, porque era un vacío enorme. De teros aquí a calquera hora a comer contigo, eu iso sí que notei moito. Eu non poder abrazar os netos, de verdade, tremendamente. Pero, por lo menos, estábamos ben e podíamos vernos, aunque fora polo teléfono. A ver, eu comentábamos antes tamén, os teléfonos están saturados de tonterías, pero esta tontería que moitas veces che ponen pola mañá, buenos días, con un muñeco, con unha historia, pois a veces di, vaya chorrada, pero outras veces di, mira que ben. Sabes? Que te fai estar en contacto ca xente, a veces di, que pesado, outra vez xa está aquí con isto, pero che fai mirar e che fai revivir o día a día e a veces é gratificante, porque dis, bueno, pois mira, polo menos alguén se acordou de nós esta mañá. Cambiou, bueno, isto foi nefasto para todo o mundo en general, porque, a ver, eu boto de menos, me parece que como todo o mundo, socializarte cas compañeiras, falar, bueno, o día a día con elas. Ao principio pensei que sería, ao mellor, unha tomadura de pelo, eu que sei, sabe Dios. Pero a medida que iban pasando os días, ibas vendo, é cada vez máis triste, cada vez peor, entonces tes que ser inhumano para non darte conta do que realmente tes no teu entorno. Entonces cambia a túa vida, a miña, e cambia de todo o mundo. Non podía salir a camiñar, pero camiñaba aquí todo este entorno. Entonces me decía a veciña, Nieves, pareces un hámster, que estás enjaulada, que das vueltas e vueltas e vueltas. Pero lo podía hacer. Pero sí que deixamos de facer moitas cousas. Pois deixei de facer pilates, e deixei de facer cestería, e deixamos de ir ás fiandeiras por aí, polo mundo adiante. Como vamos? Cousas básicas que necesitas do día a día, aquí non o tes, entón necesitas un coche para moverte. Para facer todo, o tes que facer todo. Sí, traen moitas cousas á porta, claro que sí que che traen, pero hai outras cousas que necesitas ir a buscar. O tema sanitario, sí, temos un centro de salud, pero ahora non tes citas médicas presencia. Eu penso que, sobre todo, necesitamos conocer o médico, ou a médica, o que nos toque, porque eu penso que é moi necesario ter o tú a tú co teu médico. E agora o tema tamén pandemia, pois isto tamén nos botou moito para atrás. Voy a comer... Preparamos? Non? Parece que non teño moita gana. Vale, pois non comemos, non pasa nada. Non é obligatorio. Esperamos un pouco. Esperamos un pouco. Bueno, mas agora a xente vai, como dicir eu, convencida de que é moi necesaria a axuda a domicilio que temos, isto, moi necesaria. Que dis, mamá? Que che parece, Joaquín? Pareceme ben. Claro. Que máis lle dá a ela con tal de que lle axuden, se lle teñen que axudar, se ten que ir dar un paseo alrededor, vai con el, dá igual que seña home que seña muller. Porque a xente, unha pa xente maior tamén fala de outros temas que a xente que ven de fora, para ele xa é
unha innovación que lle veña a alguén distinto aos da casa, non sabes? E pois da casa tamén é unha tranquilidade que tamén desconectas esa hora. Hai que endireitarse un pouquinho Sí. primeiro. Bueno, pero non temos apuro, vale? Non. Que máis frías? Tiña frío. Tes frío? Por iso vou de Bojana para a cama. Cantar un pouco. Mas dormir. Paso. Terá sono? Ai, teño... Sí. Ai, bueno, logo. Se non teño hora mesmo, logo me ven. Bueno. Pois ala. Ala, ya estamos. Penso que son bastante optimista, penso que vexo todo de color de rosa, pero eso non o deseo, nin para mí, nin para nadie, porque eso ten que ser horrible. Hoxe sola, mañá sola, pasado sola, non, por Dios. Porque por moitas actividades que teñas, moitas cousas que fagas, o día a día ainda vai sendo, penso que medianamente levadeiro, pero as noites de inverno, largas, tristes, entonces tes que ter a cabeza moi ben amueblada para poder levar todo eso. Entonces eu que me dean xente, que me dean bullicio, que me dean jaleo, que me dean vida alrededor. Eu necesito vida alrededor. Isto trastocou un pouco, creo, todo o mundo. Quer dizer, un pouco como se nos volveremos ariscos uns con outros. Pero, bueno, volve a vida outra vez. É un caos a veces, pero está ben, hija, que tes que vivir a túa vida e disfrutala o mellor que se poida. Isto pasa agora e mellor mañá ven outra cosa peor, pero temos que aprender a vivir con ela e vivir, non podemos quedarnos polo camiño. Tampouco vas encerrarte e non salir a nada. Porque a vida sigue, é moi bonita. Intentar cuidar a que temos, pero sí que é moi bonita.